A campaña Galicia Sabe Amar continúa apostando polos produtos locais con cinco foros gastronómicos. Poñer en valor a calidade dos produtos do mar, contribuir ao consumo local e responsable e promover a gran oferta culinaria e hostaleira son os obxectivos da campaña Galicia Sabe Amar que trae novidades os foros gastronómicos. Poñemos en marcha os foros gastronómicos. Cinco foros nos que disfrutaremos de charlas, de mesas redondas, de obradoiros, de cociña e de que farán as delicias culinarias e formativas de todos os participantes. Estes foros realizaránse nas cinco cidades galegas, a Coruña, Lugo, Ourense, Vigo e Santiago de Compostela, e contarán con profesionais do sector. Sí, da man de reputados profesionales do mar, do xornalismo gastronómico e da saúde, xunta chefs, investigadores, operadores turísticos, escolas de formación de hostelería. Aliados de excepción que conforman unha potente rede de axentes vinculados á cociña do mar a través da interrelación directa con todos os colectivos de interés. Estas jornadas súmanse a rutas con foodstruck que percorreron a xeografía galega e tamén a da barbanza co objetivo de animar a ciudadanía a consumir pescados e mariscos e a impulsar a súa venta local.